As obras que vai contratar a Deputación da Coruña permitirán solucionar un problema de seguridade viaria na estrada provincial de P 4202 na conexión entre Aldea Grande e o Couto. Os traballos consistirán na ampliación da plataforma da ponte sobre o rego Pesqueira de 5 a 12 metros, ofrecendo así un itinerario peonil seguro para os veciños. E que as actuais dimensións moi reducidas obrigan aos viandantes a transitar polas beiravías sen pavimentar ou polo borde da calzada. A nova infraestrutura contará con beirarrúas de 2,25 metros de ancho en cada marxe, permitindo o paso a pé con total seguridade. A nova plataforma contará con 2 carrís de 3,5 metros para a circulación de vehículos. Será unha estrutura dun único vano, respetando a tipoloxía do viaducto actual. Formaránse cunetas para evitar a acumulación de auga nos laterais da calzada e dotarase dunha sección hidráulica suficiente para asumir grandes acumulacións. Por último, reforzarase a capa de firme tanto nas inmediacións como na propia ponte. O investimento da actuación rolda os 182.000 euros. Mentres duren os traballos, o tráfico estará cortado posto que xa se demoleu a anterior ponte, polo que haberá que circular de xeito alternativo polas pistas forestais existentes.